O xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés anunciou esta mañá que o número de ingresos hospitalarios incrementouse. Sen embargo, a estadía media de hospitalización desta área en 2017 foi das máis baixas de Galicia, con 6,69 días de media. No pasado ano realizáronse 23.807 intervencións cirúrxicas. José Ramón Gómez dixo esta mañá, ademais, que un dos obxectivos de cara ao vindeiro ano é potenciar o proxecto TELEA. E o proxecto TELEA, que vamos a impulsar tamén este ano, que o que pretende un pouco é aqueles pacientes crónicos evitar tanto desplazamento ao centro de saúde, que poidan tomar toda unha serie de constantes das que ten información a nivel informático o médico de familia e que pode, pois incluso vía telefónica, tomar medidas respecto a ese paciente de novo evitando desplazamento ao centro de saúde. En relación ás urxencias, nos puntos de atención continuada atendéronse máis de 205.000 urxencias, delas o 7% foron derivadas a centros hospitalarios. Dende a xerencia comprometeronse ademais a cubrir as vacantes e a mellorar esta relación. E nos comprometimos tamén a mellorar un pouco esa relación no sentido de que a vinculación destes profesionais será anual, será continua. Firmaránse varios contratos porque a norma obliga a que cada vez que un profesional traballa nun centro de saúde diferente cambia o contrato, pero a vinculación coa EOCSI será anual. Xa se lles comentou e xa se acordou así cos profesionais. O xerente anunciou que dende o 11 de xaneiro garantízase tempos máximos de espera, ademais das 7 vías rápidas en 108 procesos cirúrxicos e 26 consultas e probas. Tanto en centro de saúde como en PAC. Non obstante, hai que